Sinto moito, pero non podes modificar o DOGA só polas túas conveniencias. Ah, carallo, xa entendo. Ti tamén queres meter mano, non si? É que este fin de semana tocaba ir comer á casa de miña sogra. Non se fala Non me máis. apetece. Onde vive tua sogra? En Rianxo. Ala, a mamá la Rianxo, veña, confinado Rianxo. Confinaste Rianxo? Confinei Rianxo. Así de fácil? Sí, xa está, aí vai, 2 meses confinado. Pois confina Boiro. Bueno tamén, ala, outro arrañada, veña, va. Que tes parentes ali ou que? No, pero por joder. Era que cago en diola. Se confina en Rianxo, que confina en Boiro. Ala, veña, joder, toda a ría da Rouxa fora, ala. E tamén podemos confinar os que teñen reggaetón no móvil. O reggaetón tamén, me cago en diola. E tamén os que levan calcetins Os pinkies. que levamos casi tamén. Os que levan calcetins pinkies. Para eso que